Antes da feira tamén se celebrará a Semana do Cocido en Madrid. Ya non será do 1 ao 7 de febreiro, gracias ao restaurador propietario e amigo do restaurante con Barbas Sanxenxo, Limeres, Manuel Domínguez Limeres, e que, unha vez máis, se nos brinda para que, sin que teña un costo prácticamente testimonial para o Concello de Lalín, durante esa semana vai haber cocido nos seus restaurantes. O ano pasado foi un éxito rotundo, xente destacada no mundo das letras e das artes de Madrid pasou a comer en un cocido. A presentación da 42ª edición do Cocido asistiu tamén o conselleiro de Industria Javier Guerra, o delegado da Xunta en Pontevedra José Manuel Cores Tourís, a presidenta da Autoridade Portuaria de Vigo Corina Porro e os deputados provinciais Chema Figueroa e José Enrique Sotelo. Todos se quedaron á comida de degustación que se celebrou tras a presentación, na que tamén estiveron persoeiros como Telmo Martín e David Cal.